Avoiña, voute papar. Non me comas, oso, que estou moi fraquiño. Vou á boda da miña neta e cando volva estarei moi gordo. O oso pensou que a velliña era todo coiro e deixouna ir. Pois vai, que aquí te espero. Xa case no final do camiño atopou un león que lle dixo: "Avoiña, voute papar. Non me comas, león, que estou moi fraquiña. Vou á boda da miña neta e cando volva estarei máis gorda." O león pensou que a velliña era todo aire e deixouna ir. Pois vai, que aquí te espero. A velliña chegou á casa da neta e, asustada, contoulle o que pasara. A neta díxolle que non se preocupase e, como era tarde, foron durmir. Ao día seguinte celebraron a boda cunha festa rachada. Cando chegou a hora de volver para casa, lembrou as tres feras que estaban agardando no camiño e entroulle o medo. Entón a neta foi correndo ao horto, cortou a cabaza máis grande que atopou e abriulle unha porta pequerrecha. A velliña meteuse dentro da cabaza e a neta botouna a rodar polo camiño. Ao pouco pasou por onde estaba o león, que preguntou: "Cabaza, cabaciña, non viches por aí unha velliña?" A avoa desde dentro respondeu: Non vin vella, nin velliña, nin velliña, nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. O león quedou pampo e a avoa seguiu rodando. Máis adiante estaba o oso, que preguntou: "Cabaza, cabaciña, non viches por aí unha velliña?" Desde dentro a voz respondeu: Non vin vella, nin velliña, nin velliña, nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. O oso quedou pasmado e a avoa seguiu rodando. Xa case chegando á casa estaba o lobo afiando os dentes. Ao ver a cabaza preguntou: "Cabaza, cabaciña, non viches por aí unha velliña?" Desde dentro volveu a soar a voz: Non vin vella, nin velliña, nin velliña, nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. O lobo quedou abraiado e a avoa seguiu rodando. A velliña chegou á casa toda contenta por ter burlado o lobo, o oso e o león. E as tres feras, fartas de esperar horas e horas, caeron durmidas no camiño e soñaron con cabazas faladoras.